Bueno, moi bo día a todas e a todos. Xe estamos aquí para a presentación da quinta edición do Festival Herdanza. Acompáñame Santiago Olmo, que é o director do Centro Galego de Arte Contemporánea, do CEAC, o amigo Santi Olmo, Isabel, Leodán e Xiana, que son os codirectores, os coordinadores deste festival que, como xa estamos vendo, pois está totalmente afianzado en Compostela. Como decía, un placer para min pois presentar esta quinta edición que se desenvolverá nesta primeira semana de setembro, como ven sendo habitual nestes 5 anos de vida do festival. Será entre os días 3 e 5 de setembro. Imos poder disfrutar dun tempo magnífico, incluso excesivo en calor, porque a previsión é de temperaturas altísimas, e que terá como escenario o Parque de Bonavale e o propio CEGAC, que albergarán pois os espectáculos, as conversas e as proxeccións de filmes. Unha vez máis, como a edoita pois acontece sempre nas presentacións, ou case sempre nas presentacións da Concellería de Acción Cultural, esta mesa pois dá boa conta do fértil que resulta a colaboración, o partillar entre entidades e institucións, e no propio programa pois faise ademais evidente esa vizosidade do sector cultural e artístico de Galicia en xeral e de Compostela en particular. Porque, como poderedes en uns minutos comprobar, en todas as edicións de Herdanza pois hai un cuidado moi especial por dar espazo a creadores e creadoras galegas e de utilizar espazos emblemáticos da cidade que non foron pensados nin deseñados especificamente para a danza, pero que resultan ser escenarios fantásticos ao aire libre. Nos este ano, con motivo do Festival C, que rematou estes días e que tivo lugar durante todo o mes de agosto, e tamén obrigados un pouco por a situación que estamos a vivir, por todo o tema do COVID, pois utilizamos espazos que nunca se utilizaran. Estou falando, por exemplo, do espazo na Ferradura, onde fixemos todas as preformas vinculadas ás artes escénicas e á poesía, e que funcionaron realmente ben, e que xa queda como un espazo onde no futuro programaremos moitísimas actividades. Bueno, todo o espazo maravilloso que ten a nosa cidade histórica, as zonas verdes e demais, pois será agora e sempre escenario para esa programación, e que no caso de Herdanza o fixo sempre, e que agora pois se repite, non? Dentro dun momento Isabel falará polo miúdo da programación, dos espazos que se van a utilizar e das medidas de seguridade sanitaria para asistir aos eventos. Pola miña banda, eu só quixera salientar que as actividades están pensadas claramente para un público xeral, porque teñen a vontade de achegarse non só a aquelas persoas que son pois consumidoras e espectadoras habituais da danza, senón tamén para aqueles que se poidan achegar por primeira vez a esta maravillosa disciplina. Con todo isto, imos cumprindo cos obxectivos que nos marcamos dende a nosa Concellería de Acción Cultural a hora de programar actividades que non só de ofrecer espazos de difusión de disciplina como a danza, en este caso, senón tamén fornecer eses lugares de encontro para artistas e entidades do sector cultural que poidan servir para establecer redes que resultarán moi enriquecedoras para os creadores e persoas do sector, como tanto para o sector como para os espectadoras. Pola miña parte, nada máis, pasolle a palabra a Santiago Olmo, director do Centro Galego de Arte Contemporánea. Moi ben, moitas grazas, Mercedes. Eu quero ser moi breve, sobre todo porque
gustaría pasar a palabra precisamente ás persoas do festival, justamente para que aborden os contidos. O que quería manifestar, sobre todo, é o compromiso por parte do CEGAC coa danza e recordar, por exemplo, que para o 25 aniversario do CEGAC, hai 2 anos, unha das actividades precisamente foi un espectáculo de danza. Contamos para esa selección coa axuda precisamente da equipa de Herdanza, coa compañía de Tomás Nun, e foi realmente un grandísimo éxito de público. Quería tamén engadir que a función do escénico e especificamente da danza na arte contemporánea actualmente é realmente decisiva. É un dos puntos que permite, ademais, comprender dun xeito moito máis preciso e, sobre todo, moito máis intenso a capacidade renovadora da arte contemporánea. É precisamente a través deses aspectos escénicos que actívase o corpo e actívase tamén unha visión de comunidade e, por tanto, de socialidade, que é unha das cousas que están nestes momentos en un certo risco e, polo tanto, é tamén un momento de poder ensaiar fórmulas posibles que nos permitan avanzar tanto no disfrute e na práctica da danza como nas medidas de prevención de cara ao COVID. Por outro lado, quero agradecer moito tamén a Mercedes e ao Concello esa facilidade de colaborar co CEGAC e en moitísimos aspectos é que é unha actitude que reforza de algún xeito o entramado local e a potencia da cultura local, que é tamén un dos obxectivos do CEGAC. Unha cultura local que, por outro lado, é tamén a cultura galega. Non só local de Compostela, sino en un xeito moito máis amplo de cultura galega. Por outro lado, mantemos este ano tamén o tipo de programación que tivemos nos anos anteriores, como é acoller a residencia dun coreógrafo que despois presenta os seus resultados no CEGAC, este ano con unhas características un pouco máis especiais que agora serán abordadas, pero, ademais, é un programa un pouco máis engadido, con outro tipo de actividades, tanto reflexivas como divulgativas de aspectos da danza. Sen máis, agradecer a toda a equipa de Herdanza o seu compromiso e o seu traballo. Xa estaba. Nada, primeiramente, agradecer que estedes aquí, Santiago e Mercedes, pero agradecer tamén o vos apoio durante as edicións de Herdanza, porque realmente para nós é un pulo moi grande poder contar con unha base estable a hora de imaginar o festival, non é? Poder contar con que determinados espazos van a ser accesibles e poder imaginar un pouco o festival con vos, non? Dende un inicio. Nos realmente este ano pois é unha, como todo mundo sabe, é un ano un pouco especial, pero non queríamos pasar sen facer un esforzo por sacar adiante unha programación en danza, xa non só por nós, senón porque é un dereito do público tamén ter un acceso a visionado de danza, a pedagogía de danza. Como temos dúas partes como moi salientables da programación, unha serían os espectáculos ao aire libre, que, como ben dixo Mercedes, serán no Parque de Bonaval. Ao principio podían pensar que era unha limitación para o festival porque sería nun único espacio, pero o repensamos dunha maneira de que esa limitación se converta nunha comodidade para o público, de que o público poda reservar as súas entradas, de que poda vir público de fora e saber que vai estar cómodo vendo un espectáculo. Entón, creo que é un ano un pouco para repensar isto e de que as limitacións fagamos fortalezas para o festival. Entón, bueno, que antes de falar un pouco do programa, que se poden reservar as entradas a través da páxina do festival e que temos un protocolo amplio de higiene e seguridade polo que todo o mundo pode vir con moita calma e
seguros de que vamos a estar nun ambiente seguros para o público e para nós os que vamos a estar ali traballando, os artistas, non tamén os invitados que queredes acompañarnos. Entón, nesta parte de espectáculos ao aire libre, unha das cousas que creímos como festival neste ano é que tamén desta emerxencia ten que salir un pensa global actual local, contar moito con artistas galegos. Sempre foi unha aposta de Herdanza que a maior parte da nosa programación fora de artistas galegos e galegas, pero este ano fixemos como un leitmotiv de que o 100% da programación ou ben foran artistas galegos residentes en Galicia, artistas galegos emigrados fora ou xente nova que está afianzándose en Galicia, como mellor non é de orixe galega, pero sí que están mantendo a súa residencia artística aquí. Entón, pois temos, por exemplo, dúas compañías, unha que é unha compañía venezolana que está afincada aquí en Melide e unha compañía cubana que está afincada en Ordes, que bailarán, eles son Milagros Bordones e Carlos Jesús García, que bailarán o Alef, e Abdiel Vargas e Jaimeli Robaina, que bailarán Aire descansa en min. Despois, como decía, temos algúns artistas galegos que están fora e queremos sempre dende Herdanza traelos para que veñan aquí a compartir os traballos que están facendo, como pode ser Xan Martínez, que está bastante afincado na zona do País Vasco, e virá o sábado a facer unha estrea que está en proceso, que se chama Príncipe de 21, e tamén, por exemplo, Daniel Rodríguez, que estará o 3 de setembro, que virá a bailar con Xuro. Queremos tamén sanitar que algunhas destas compañías que nos estamos programando veñen dunha convocatoria que nesta situación de emerxencia sanitaria repetimos unha convocatoria que sacamos o ano pasado que se chamaba Saída de Emerxencia, que era para artistas emerxentes e novas propostas e procesos que querían ser presentados, non? Entón, prácticamente a nosa programación se completa con artistas emerxentes. Virán, por exemplo, Marta Cuba e Remedios Cuba, que a súa peza Círcula. Tamén a Cía Mai, que estivemos fai pouco aquí vendo a Lara Munín no Teatro Principal, e ven cunha compañeira que conforman a compañía Cía Mai e bailarán dous en unha. Unha proposta tamén de discursos un pouco máis mixtos, veñen unha compañía de Walking de Coruña que se chaman Walking do Fiandón e van a facer unha reinterpretación da Casa de Bernal da Alba en Walking, que se chama Bernarda Cara de Leoparda. Como último espectáculo así que temos en programación será unha estrea absoluta de Clara Ferrao e Ledán Rodríguez, que se chama Soldados, con música en directo da DJ Laquina. A parte desta programación que temos no parque, digamos, de Bonaval, e como decimos, é indispensable reservar porque creemos que vamos a ter bastante afluencia de público, por lo tanto, se queredes vir, aconsellamos reservar as vosas entradas. Os espectáculos serán ás 7, tanto o xoves 3, o venres 4 e o sábado 5, para que a xente que teña reserva tería que chegar entre as 6:30 e as 7 menos cuarto, porque queremos que as 7 menos cuarto aquelas entradas que a xente non se presentou a poda disfrutar alguén e non queden localidades sen disfrutar, non? Este é un pouco o programa que vamos a ter no Parque de Bonaval. Hai outra parte moi importante que nos facemos en paralelo dende o festival, que é toda a parte que creemos que é de formación, de reflexión teórica, de bioxionados, que falábamos un pouco, falaba Santiago, que é o que máis se intrinca dentro do CEGAC, porque nós tamén creemos que é o espacio idóneo para facer unha reflexión sobre a danza e repensar os espazos, non? Dentro destas partes máis reflexivas vamos a ter o xoves ás 5 unha conversa mediada por Xana Vilas, que teremos de participantes a Fran Sieira e a Jaime Pablo Díaz, sobre a danza entre o contemporáneo e o tradicional, porque creemos que é algo que está collendo moita potencia hoxe en día, que se están facendo cousas moi potentes a través de aí, e nos gustaría que estes creadores que profundizan nesta forma de traballar pois nos comenten como son os seus procesos, que tamén a outras de nós que non traballamos nesa liña pois nos podan abrir fiestras para investigación. O venres 5 teremos a
a mostra da residencia de Ouveo, que Ouveo é a peza que está traballando Miquel Aristegui nesta residencia que estábamos comentando. As residencias do CECAC, que é algo que empezou fai 3 anos, habitualmente o que facíamos era unha convocatoria para artistas xoves para que foran a traballar cun coreógrafo o CEGAC durante unha semana. Este ano, polo tema das convivencias, era moi difícil acadar ese obxectivo, pero o mesmo que pensábamos antes que a limitación se convirta nunha fortaleza, pensamos en que un artista residente en Galicia tivera un espazo para poder profundizar na súa peza e poder facer un traballo en continuidade, que moitas veces é difícil atopar espacios no que se poda traballar cunha profundidade, cun espacio, unha comodidade como nos brinda o CEGAC neste caso. Entón, Miquel Aristegui estará traballando dende o luns ata o venres, e o venres ás 5 poderemos ver a mostra do seu proceso. Teremos un coloquio con él, tamén entón, estades todas invitadas e invitados a acompañarnos. Neste xa último día, o sábado, teremos ás 12:30 da mañá un visionado a película Polina, que a facemos en colaboración co Instituto Francés. Unha das cousas que tamén intentamos durante estes anos é traballar dende o CEGAC, dende Herdanza, a través do CEGAC, cos institutos de idiomas e poder rescatar aqueles fondos, ás veces olvidados, de danza, de visionados, de que tamén é importante a produción cinematográfica en danza, a produción de videodanzas, é unha parte que tamén levamos dende fai 3 anos e non queremos perder, aínda que a circunstancia cambie. Ás 5 teremos a presentación do libro. O público está aquí con Sabela Mendoza e Gena Bamonde, que tamén será unha presentación dun libro, pero pensada dunha forma moi aberta, de conversa, de tamén facer unha reflexión acerca do público, achegamento aos públicos. Entón, creo que tamén vai a ser moi dinámica e moi para todos os públicos, que ás veces parece que todas estas cousas son un pouco para especialistas e nada máis lonxe da realidade, para todos e todas, para amateurs, para profesionais, para afeccionadas, para amantes, para que todo o mundo está benvido e invitado. Temos non queremos tampouco marcharnos en destacar outras axudas que temos, como é de Gadisa, do Museo do Pobo Galego, do Instituto Francés, que nos colabora con nos para os visionados, o Viño de Pedro Soutomaior, que está con nos dende a primeira edición, e que todos estes apoios, sumados aos grandes apoios que temos no CEGAC e no Concello, nos fan ter vitalidade para seguir co festival nesta quinta edición e desexando que duren outras 5 máis. Creo que non sei se tedes algunha pregunta. Bueno, como vedes, é fantástica a vitalidade que teñen Isabel, Xiana e Leodán neste contexto tan complicado, tan enorme, de tantísima incerteza e pois eso, tan comprometido, finalmente van saindo as cousas. Eu creo que aquí durante estes meses fixeronse ben, razonablemente ben, todas as producións culturais que se ofreceron, pois tanto a través das festas como a través de todas as administracións públicas que traballamos na cidade, garantizando pois espazos seguros e acordes á situación que estamos a vivir. Non podíamos renunciar a seguir ca nosa dinámica e a nosa vida, e un exemplo maravilloso é o Festival de Herdanza. Sí, eso sería moi importante destacar, que aparte do espazo seguro que veía a ser no sitio de exhibicións, tamén o CEGAC ten un protocolo de seguridade que é envexable, entón que nós tamén nos sentimos moi arropados a hora de facer as cousas, sabendo que esa seguridade a estamos compartindo entre todos e que a cultura é segura. Este hashtag que temos que estar compartindo todo o rato e que hai que seguir reivindicando, e que a cultura é segura, porque se está facendo moito esforzo dende as organizacións dos festivais, dende as administracións e desde as entidades para que a cultura poda seguir saindo adiante. Entón, eu creo que somos os máis estrictos, que no ámbito cultural os protocolos se están executando dunha forma absolutamente rigurosa, como en ningún outro sector. O sea, e somos, foron as autoridades sanitarias moi
bueno, moi ríxidos con nós tamén, e nós estamos sendo tamén moi comprometidos e exixentes a hora de ofrecer eses espazos. Sabíamos que era moi complicado, pero o que non quixemos en ningún momento foi renunciar a seguir xerando cultura, porque é absolutamente vital que estemos aí, non? Entón, eu quería tamén, como dixo antes Santi, pois darvos as grazas polo voso traballo e os parabéns por este programa ambicioso e moi adecuado que é o festival e os tempos que estamos vivindo, non? Me gustaría añadir un detalle que ten que ver cos aforos. É verdade que a parte que se desarrollará no Parque de Bonaval ao ar libre, as actividades do CEGAC están programadas en espazos moi controlados de aforo. O CEGAC dispoñe precisamente de un auditorio que ten unha capacidade de preto de 200 prazas, 200 persoas. Temos habilitado un protocolo onde están marcados os espazos que poden ser utilizados polo público e reduciuse o aforo a un total de 60 prazas. Esas prazas, obviamente, como comentou Isabel, tendrán que ser reservadas con antelación e despois o persoal do CEGAC dirixirá a entrada ordenada e progresiva, así como a saída do auditorio. Os espazos son suficientemente amplos como para que non haxa problemas de aglomeracións. Por outro lado, tamén o festival e o CEGAC estarán pendentes precisamente desa circulación de algún xeito segura. Sí, eu agradezo que poñas isto de relevancia, porque nós tamén temos no Bonaval tamén vai estar limitado a foro. Gústame que poñes de relevancia, porque eu creo que é importante que o público saiba que pode vir dun xeito seguro, porque é fundamental para o correcto desarrollo das actividades, xa non só para o público, senón para todos nós que estamos aí traballando, e todas nós, tanto para vos dende o CEGAC ou para nós dende a organización que tamén, se non poidéramos facer un espazo seguro, non estaríamos traballando ali, porque nós somos as primeiras que queremos cuidarnos. Entón, dar esta sensación de que realmente está moi controlado e que non vai haber ningún problema nese senso. Por iso é moi importante que se reserven as entradas. Sí. Bueno, tendes algunha pregunta? Pois nada, estades todos e todas convidadas a participar na quinta edición do Festival Herdanza. Vale? Moitas gracias.